Hoxe imos a falar da protección do menor con exemplos dos Simpsons. Afinal de contas, por que alguém não pensa nas criancinhas? Se tomamos como referencia a Lei Galega 3/2011 de apoio á familia e á convivencia de Galicia, podemos diferenciar dúas situacións: as situacións de risco e as situacións de desamparo. Un exemplo de situación de risco é a falta de cuidado físico ou psicolóxico do menor por parte dos seus referentes adultos que produza un prexuicio leve no seu desenvolvemento ou que pola súa natureza se estime a posibilidade de repetición e cronificación. Outro exemplo sería a dificultade das persoas adultas para cubrir este tipo de coidados, pero a existencia dunha vontade de facelo. Están dentro das situacións de risco as carencias de todo tipo que, non podendo ser compensadas polo ámbito familiar, poden ser compensadas por outro tipo de recursos sociais. Não, eu tenho que passar nessa prova. Filho, vamos parar com as animosidades. Eu te amo, pai! Eu te amo, Cletis! É unha situación de risco o castigo físico ou emocional que non supoña un patrón crónico de violencia, pero prexudique no seu desenvolvemento. Vamos, Homer, por favor. El niño acaba de ser sometido a una operación muy seria. É verdad. Tamén o conflito aberto e permanente dos coidadores que poda resultar un problema para os menores. Amor, você não vai trabalhar hoje? Não, eu acho que não vou, não. Querido, você está com problemas e eles não vão melhorar enquanto você não se convencer. Eu estou convencido disso. Por que não cala essa matraca, hein? Ora, cala a boca você! Cala a boca você! Não, quem vai calar Cala a boca você? a boca! Cala a boca! Cala a boca! Cala a boca você! Por que vocês dois não calam a boca? Nas situacións de risco, as intervencións realízanse dende os servizos sociais comunitarios, evitando a retirada do menor do seu sistema familiar e sendo compensadas por servicios como escolas de pais, terapia familiar, etc. Nenhuma surpresa aí? Homer? Homer, o que desenhou para nós? Homer? Oh, desculpe, eu não estava prestando atenção. Bem, se estivesse prestando atenção, talvez tivesse notado que sua família o vê como uma figura de autoridade severa demais. Pola contra, poden definirse como situacións de desamparo as seguintes: o abandono da persona menor de idade. Pai, cadê você? A existencia de malos tratos físicos, psicolóxicos ou abuso sexual, tanto por parte da familia como con consentimento desta. No gracias a ti, Homer. ¡Que te parto la! A neglixencia grave nos deberes de alimentación, coidado, hixiene e saúde do menor. A indución do menor á mendicidade ou á prostitución. O que você fez, sua besta quadrada? Ah, este bolo era para nossa irmã surdinha. Senhor, a culpa foi minha. Ah, não, não o proteja. Para pagar esse bolo, vai trabalhar nas minas de enxofre. Não, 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 eu pago. As condutas adictivas do menor sendo consentidas polo núcleo familiar, a convivencia nun entorno que dificulte gravemente o desenvolvemento do menor, a falta de escolarización con consentimento dos pais, nais ou titores. Vamos, Bart, o ônibus já chegou. Aonde pensa que vai? Ah, é o primeiro dia de escola. Pra você não é não. Agora você está no negócio de banha. A situación de desamparo supón a intervención dos servicios sociais especializados, neste caso do servicio de menores, a retirada do menor do seu núcleo familiar e a intervención por parte do Estado, neste caso a Xunta de Galicia, mediante o acollemento tanto familiar ou residencial ou mediante o uso da tutela. Se coñeces algún dos casos que se atope dentro destas dúas situacións, tes un número gratuito de atención para a axuda ao menor, que é o 116. 1, 1, 1. Neste número darás unha atención completamente gratuita por parte de profesionais e poderá servir para facer chegar os avisos de casos nos que se den abuso contra os dereitos da infancia.